A ruta do rego dos coruxos lévanos polas fermosas terras do Concello de Muras, cheas de contrastes. A andaina discorre polo Xistral, serra de extraordinario valor natural que, ademais de formar parte da Reserva da Biosfera Terras do Miño, é unha das zonas de máxima protección dentro da Rede de Espazos Naturais Protexidos da Unión Europea, a Rede Natura 2000. Uns paneis á saída da ruta infórmanos desta gran riqueza, tanto en fauna como en especies vexetais. O roteiro circular ten o punto de inicio de chegada no Viveiró, un dos núcleos de referencia de Muras. O antigo recinto feiral da localidade acolle eventos como a Feira do Mel de Montaña, pero Viveiró debe tamén boa parte da súa zona ao restaurante que ofrece un menú formado por 7 pratos. Comezamos a andar por unha estrada asfaltada. Temos por diante un traxecto doado e ben sinalizado de 9,5 km. Seguimos atendendo as indicacións por unha pista que discorre entre bosques e prados, onde a presenza de vacas reflicte a importancia das explotacións de gando vacún, que xunto coa cría de poltros en liberdade é unha das principais vías de ingresos da veciñanza. A camiñada lévanos ata o rego dos coruxos, que dá nome a esta fermosa ruta. Cruzamos unha ponte de madeira e emprendemos agora unha andaina por un carreiro ás beiras deste regato entre unha carballeira que semella un bosque máxico, no que podemos deternos para gozar da súa beleza e apreciar algunhas das especies endémicas da zona. Logo comeza a subida por camiños de terra ata o alto da Serra do Xistral, que deu o seu nome á palabra Xistra, un vento forte e xélido acompañado de chuvia ou neve. En un lugar alto de fortes ventos como este, non podían faltar os muiños, que tamén forman parte da paisaxe da que podemos gozar antes do noso regreso ao punto de partida no Viveiró.